Patricia Lamela, alcaldesa de Larón Conte, a noite foi dura. Foi moi dura. A tarde, a última hora da tarde, a noite foi dura. Un pouco máis aliviados cando empezou a chover, pero bueno, eso axudou, pero pouco. Estamos sentindo ahora mismo as avionetas e máis os helicópteros que van a refrescar esta zona de Seadur, onde se produxo ese incendio por os dous rayos que caíron. 80 hectáreas en principio están valorando. Contenos, como se afronta isto? Además, en dous sitios ben distintos, non? Bueno, pois o primeiro foco foi en Larouco. Era no monte, máis casi no límite con Quiroga. Bueno, asustounos un pouco porque colleu unha llamarada grande, pero claro, despois máis nos asustou o de Seadur, que apareceu despois, enterámonos despois, e colleu un perímetro moi amplio, casi moi pretiño das casas outra vez, como en 2017, volvimos a vivir aqueles momentos de 2017. Tuvemos a suerte que o aire cambiou e que non lo alenxou das casas e o levou hacia o monte. Ahora acaban de chegar os medios aéreos para volver a refrescar o perímetro, porque xa volveu a empezar en varios focos outra vez a reactivarse. A verdade é que fai moita calor xa, xa facía calor a 7 da mañá outra vez, foi unha noite moi calurosa. Darlle moitas gracias a todos os medios que estiveron aquí, que sei que se fixo un gran esforzo por a parte de Seadur. Bueno, nada, seguimos un pouco as expectativas de ver como se vai evolucionando. A verdade é que a zona, a ver, nunca queremos que arda nada, pero a zona que ardeu, pois era monte baixo, claro, pouco era pino. Era matorral, sí. Baixo, bastante alto, sí. Desde 2017 ahora, bueno, pois os montes están como están, están sin traballar, a realidade é esa. Cos calores da última temporada e a seca que estamos arrastrando, pois solo fixo falta un misto. Nesta casa non foi un misto, que foron tres relámpagos. Contábanos un veciño, bueno, ardeu unha viña moi noviña, que nos explicaba un veciño que acababa de sí, plantar o perímetro, que era Seadur, sí. Sí, que era un pouquiño, que jolín, que era unha mágoa, porque era unha rapaza que empezaba ahora, sí. Pero bueno, o que sí que nos pedía e quero trasladar é que deixen, si os veciños non queren limpar o perímetro, que polo menos que deixen limpar a xente dos viñedos. Incluso facía fincapé en Confederación, que el decía que tiña unha viña preto dun arroyo e que se non chega a limpar. Bueno, que en Seadur temos a problemática co arroyo de Seadur, que baixa polas covas, que non se ve de Confederación, non dá permiso para limpiar. Entón, pois sí que é un grave problema entre os donos que das fincas que non se limpian, o problema da problemática do arroyo de Seadur, que está metido nas casas e que non deixa limpiar. Bueno, pois de aí a importancia da adenda concello a limpieza das franxas secundarias, de aí a importancia do polígono agroforestal que no que estamos pensando entre Seadur e Freixido, e de aí a importancia da aldea modelo en Seadur. Este é o motivo de pensar en crear en Seadur unha aldea modelo para toda esa terra que está sin traballar no perímetro das casas, pois que non pase isto, porque está claro que o monte arde, e o viñedo non. A terra traballada non arde, e o monte arde. Incluso, pois, eso, esa terra traballada foi a que non permitiu, senón eu dudo moito que non chegara, Foron esas viñas, sí. Foron esas viñas que hai na entrada entre Seadur e Larouco, foron esas viñas as que fixeron que aí parara. E non hai máis, é que o monte arde e a terra traballada non. Por moitas gracias, que sabemos que quere... Teño unha maña moi complicada. Que quere irse xa para Seadur. Unha maña moi complicada. Por moitísimas gracias sempre por atendernos. De nada, vos.